Benvidas e benvidos a Onde nace a lingua, un recuncho de contos, cantos e xogos para a primeira infancia. Eu son Marta Ortiz e hoxe teño unha canción. Unha canción dun ser pequeno, un ser que imos facer, un animal que imos facer con esta man. Unha araña que vai subir polo brazo e vai chegar hasta a cabeza e cando está a piques de chegar ao máis alto, esvara e cae ao chan. E di así a canción. Araña pequena sube a montaña, cando está a chegar esvara e cae ao chan. Xa sae o sol e bota fora a choiva, xa sae o sol e a choiva xa marchou. Adeus, choiva, adeus, ata pronto. Esta canción na miña cidade cantábamola así. La arañeta chica puja a la montaña, quan arriba a dalt rellisca i cau a terra. Ja surt el sol i fa fora la pluja, ja surt el sol i la pluja se'n va. Adeu, pluja, adeu, fins aviat.